galegos e a gastronomía. Xa estou farta e aínda non comezou. Estou cheo como unha burra, veamos, estou a reventar. Por mándale outro chopito para baixar a comida. Non podo. Mira, non me digas por qué, pero cada vez que lle mando máis de 2 botellas de viño e 4 chupitos sempre me dá positivo no control. Bueno, non sei eu por qué. Isto vai no metabolismo das persoas. Hai xente que bebe moito menos e máis dalle igual. Claro, se cadra así, pero eu nunca provei. Guapa, trae a conta. A ver, que cobrar logo. A ver, eran 2 de caldo, 2 de callos, 2 de cocido, 2 de churrasco de porco con criollo, 2 tartas ao whisky con chorrito de whisky, 4 botellas de viño da casa, 8 chupitos e 2 cafés. Os chupitos e os cafés os invitei a casa, Bueno, gracias. Hoxe comemos pouco, outro día vos comemos máis. De sonada, trae pa aquí. Bueno, Monchiño, dixen que te invito eu, invito teu. Invitache ti a comer para el pago, eh? No, mozo, non lle collo os cartos, hame. Cóbrame a mí. No, pero saca de aí, Que no, se dijo que pago eu, pago eu. No, pago eu, deixa estar. Joder, por favor. Non quero que pagues ti, home. Usted os metió no cu que tes a un. Mira, hai unha cousa, tira un momento, que empezas a traballar e tiras un puesto fijo de futuro, entonces sí, pero venter non, home, non, invitarme outro día. Un día que teñas algo unha calderilla, invítame un café con leche. Mira, Anselmo, eu se estou no paro, sabes por qué? Porque antes tiña traballo, pero ti non pegache pancada en tu puñetera vida, oístes? Vivindo toda a vida a tua muller, veña, home. Mira que me diste cara de é a túa que vive, a túa que vai ao supermercado, abre de pernas e se lle terminaría aquí. Con o tipo de que están me chamando cornudo. Carnuda Mancino! O primeiro que nos aprenden na Academia de Hostelería é a retirar os coitelos antes da hora de traer a conta. Así evítase que unha simple disputa poida derivar en traxedia. De todos os xeitos, a típica discusión á hora de traer a conta é un dos moitos costumes culinarios da gastronomía galega, como o debate sobre a bondade da química do viño, ou se é correcto decir chupito ou chupito. Destes e doutros interesantes temas da nosa rica e variada gastronomía galega imos falar no programa de hoxe. Carballeira. Desbrozamos e aí estés. Urbanización La Madosa. 30.000 vivendas. Que carallo, isto máis con unha urbanización é unha vila. 30.000 vivendas por 800 veciños que somos. Pero, por favor, home, lástima da alcantarillada e traída de augas. Así si que éramos unha vila. O que, ó? E onde teñen a traída de augas e máis alcantarillado en Calcuta, carallo? É unha cidade grande que nin Cristo. E a luz que, A luz? Que luz son? Onde teñen a luz no Cairo son 15 millóns de almas. Caralladas, caralladas. Mira, se queremos ter unha vila como Deus manda, o que hai que facer é chantar unha capela co seu patrón e unha festa gastronómica. Unha festa aquí? Gastronómica, home. Mira, toda vila que se prece ten a súa festa gastronómica. O percebe de Corme, o cocido de Lalín, o da galleta de príncipe de Bequelar de Maside. Carallo, eu mismo non pensara. Xa, o que pasa é que merda de produto temos nós aquí, Aquí nada, aquí o único que se dá son os carballos e para iso imos pinchalos todos. Pero os carballos non se comen, amigo. Iso de que non se comen, dilo ti. Que ben que comían na posguerra o pan de serrín. Vai, velho. E dis que me xaba polo de cedo, o que estaba, Pois logo xa está, Facemos a festa de exaltación do pan de serrín de la Madosa, xa está. E ti pensas que non lo van conceder na xunta? Xa, home, sí, aparte os que están agora na xunta, gustalles moito isto da cultura, o galego, e as caralladas esas todas. Tantas que chamar ti, Pois veña. A que entra ben? Non sei, Costolla, faltalle ese recordo palatal característico dos vos calimochos, controlas. Onde pillaches a prima? Na de chas, como sempre. Sí, pero que lle botaches? Teta brica. Xa, pero tinto ou branco? Dúas de tinto, unha de branco. Paxiu cola. Non, cola non lle botei, é que non me chegaban os cartos, Betty. Botei gasosa colosa. Buah, Costolla, estás trastornado. Gasosa e colosa. Pero que non sabes que o calimocho é con viño e cola. Eso desde os tempos prehistóricos dos homes das tabernas, Costolla. Xa, Betty, pero o sabor é parecido. Buah, Costolla, pero que ti non tes paladar para distinguir a merda esa do tinto de verán que tomas uns puriles dun bo calimocho, Costolla. Pero para agarrar unha boa tanto ten, non? Costolla! Que? Deixasme de pedra, neno. Que? Pero, a ver, tienes aquí un botellón, nada máis que pola priva para pillar un morao. Home, Betty, como todo mundo, non? Non, Costolla, como todo mundo non, neno. E logo para que máis que para agarrar unha boa, Betty?
Costolla para degustar cócteles e intercambiar impresións acerca das virtudes da prima, animal. Estás segura, Betty? Costolla, Que? vouche facer unha pregunta, nen. Que? Dime. Cando se te meteu na cabeza que fóramos a remería vikinga de Catoira este verán, foi por un interese histórico, cultural e etnográfico ou foi pola prima? Pa privada te queres de cu, Betty, para que iba a ser? Costolla, tes un problema coa prima. Que? Xente como a ti é que nos rebenta os botellóns. A quen chamas, Betty? A pasma, Costolla. Que? Algún día agradecerásmo. Departamento de Delitos Gastronómicos da Policía Autonómica. Quería denunciar a un tipo que nos está reventando o botellón. Non se preocupe, señorita. Enseguida mandamos unha unidade para que deteña a ese individuo. Grazas pola súa colaboración. De que se trata, Bermúdez? Un adolescente camorrista estragando a festa de exaltación do botellón do polígono do Ventorrillo. Borrachos na festa do botellón. A veces pregúntome que clase de educación reciben eses rapaces nas súas casas. Algúnha outra incidencia? Sí, detivemos unha banda de contrabandistas intentando facer pasar xamón ibérico de Jabugo por Lacón de Lugo. Meu Deus. Que máis? Tamén houve unha denuncia por unha partida de pan de serrín ilegal. O pan de serrín é legal. Acaba de aprobalo a Xunta. Sí, pero só o de carballo e o de pino galego. Este é de eucalipto. O crime non acouga, Bermúdez. Mira pro mapa. Viño de Burdeos como se fose viño de Betanzos, coñá francés por augardente de ervas, caviar iraní como mexillós da ría. E o que é peor, trufa blanca, baixa denominación de orixe pataca da Limia. Mire onde puxeron a limia, xefe. Non me fales, Bermúdez. Isto é unha xungla culinaria. Sí. Menos mal que estamos nós para velar pola calidade dos nosos produtos gastronómicos. Que é iso, xefe? Debe ser o teléfono, Bermúdez. Sí, Departamento de Delitos Gastronómicos. Moi ben, está segura? De acordo. Imos de contar. Un posible 2069 na Rúa do Carmo, xefe. Outra matanza ilegal de porcos. Asiña, Bermúdez. A ver se esta vez os colles coas mans no touciño. Súa sorte, xefe. Cuidado, rapaz. Pero Paco, te hermana, mira como me estás poniendo todo, coño. Pero que yo ti ben, burra, que eu abondo teño un chantar de coitelo. Ai, mamãe. Ala, xa está. Oh, animalín, Jesús. Animaliño, sí, pero despois ven que papa los chourizos, Mira, Paquiño, ano que ven facemos a matanza na casa da aldea, como toda a vida. Pero ti toleaches, home. Non ves que facer a matanza na casa é ilegal? Ah, é ilegal facela na casa e non é ilegal facela no piso. Non, no piso tamén é ilegal. O que pasa é que na cidade a xente non anda largando nin denunciando por aí, non sabes? Mira, levámoslo ao matadero, como toda a vida de nuestro señor. Pero ti toleaches, home. Ti non és galega nin és nada. A matanza é algo familiar. Por favor, unha matanza nun matadoiro. Iso é como facer a noite boa no parking do Corte Inglés, home, por favor. Que será? Veña, agora deixeme coller o soplete que vou deixar o porco máis depilado que as pernas de Madonna. Cabra. A ver quen é aí, ó. Son o axente Bermúdez da Policía Gastronómica. Podo pasar? É que nos colle un mal momento, home. Xa imagino. Acabamos de recibir unha denuncia. Polo que parece é posible que nesta vivenda se estea cometendo unha matanza ilegal. Que disparate, home. Pero de onde saca vostede que aquí estamos a matar un porco? Os berros do animal agoniante sentíanse na rúa, señora. Berros sí que había. Sí. Pero de aí a dicir que estábamos matando un porco... Daquela que emberraba. A miña sogra. Que, se miña nai máis está tanto do día berrando. Que se pago eu, que se non deixo se pago eu... Polo que se ve hoxe a discusión foi a máis. É porque o di. O coitelo, o soplete, as roupas manchadas de sangue. Mire, non lle vou mentir a xente. Hoxe a verdade é que a cousa foisenos un pouco das más, sí. Chame, sí. Bon, mira, miña nai emperrouse en que o viño da comida ten química. E está a dicirlle, sí, ten química, pero é boa porque mata os microbios. Claro. E ao final teu pau miña variada... Aí está, e as dúas temos moito carácter. Fomos cantando e pasou o que pasou. E como estaba? Un respeto, Sí, perdón, quero dicir a súa sogra. Perfectamente. Puxenlle unhas tiritas e marchou con unha chipa a xogar aos cinquilloicas do Inserso. Está como a nova.
Pois, se é unha trifulca familiar, eu aí xa non teño competencia. Veña, a seguir ben. Ala, que siga bien, a xente, adiós. Hasta loguinho. Hola, hombre. Feito ele, Casi nos pillan, casi nos pillan. Escolta, gallego, y es cierto que vosotros en vuestra tierra todavía hacéis la matanza en la